a Santiago si sí, dende que pisou as rúas desta cidade, a convidada de hoxe decidiu revolucionar o mundo da arte contemporánea e o vai volver a facer a finais do mes de novembro. Non é la soa, Ela cunhas eh, compañeiras que, es que ten creada unha empresa que se chama Territorio Cultura e ca axuda dun hotel. Paula Cabaleiro, benvida. Hola, moi boas. Como estás? Guay pletórica non traballando sí. moito, que é o máis importante nestes momentos de crise. Davertigo cando nós que sempre buscamos un titular, sempre buscamos algo así como, bueno, pois pues, como unha frase para enganchar o, o público, lógicamente, pero cando se di que en certa forma non é ningún tipo de esa esa xeración que eh sempre ou tratas de revolucionar como co sentido a palabra revolución, ¿no? Revolucionar o mundo da arte contemporánea que é unha palabra, bueno, fantástica, digna de de admiración pola miña banda, ¿no? Que que me dediques esa palabra. A miña intención sempre é axitar, axitar forma, máis ¿no? que revolucionar. Sí, denomíname axitadora cultural e a min uh. encantame esa palabra, non precisamente por porque nestes momentos que que todo é máis complicado, eh axitar implica remover o estanco, ¿non? Uh -huh. Non me gustan os estanques, soamente nos parques, entón creo que a través da situación cultural eh, podese mobilizar a moita xente non? e devolver ilusión a xente que está, que está perdendo porque ten proxectos paralizados. Eh, mediante a situación podese facer moitísima cousa. Pero facendo memoria, facendo memoria propia, eh, a rapaza que expuxo na casa das asociacións aquel vestido vermello e eh, traballou moito para chegar ata aquí. Eh, estamos falando de hai tres anos, catro. Tres anos. Tres creo, anos. Sí, creo que foi en uh, 2011. Cando... Si, sí, eh, ti coordinaras aquela, aquela exposición que houbera, que houbera unha exposición de artistas femininas que houbera na casa das asociacións en Cornes. e aí coñecía a Paula cun, cunha obra cunha unha pezadela que era un vestido vermello que tiña unha cola enorme. Moito recorreu ese, ese vestido sí. agora na Fundación María José Jove. Está, está ali agora. É eh, deles agora, a peza adquiriron a eles. Y... E claro, ata chegar até aquí en tres anos eh, hai moito traballo. Eu nese sintres estaba comezando a miña carreira profesional, non? Eh, recén licenciada en Belas Artes decidín facer o um máster aquí en Santiago de Museos e Arte Crítica Contemporánea e a partir de aí mergullei, me gustou o meu tecido de Santiago e eh, gracias a nese momento Teófila Noemi Ruiz que foi sí. a que fixo esas xornadas de visibilización da produtora galega actual eh, din coa coordenación desa exposición e a partir dai comecei a coñecer moitísimas artistas eh, non soamente da miña xeración, que era as que estaba coñecendo, senón de xeracións anteriores que tiñan moito que dicir en relación con estas novas. E eh, a verdade é que foi unha experiencia fantástica, eh, descubrí unha paixón, que era a xestión cultural, eh, ata o día de hoxe non, non parei, gracias a Deus eh, imos ir alternando a historia de, de Paula, pero tamén imos a, a falar do que vai a xitar, do que van a xitar ela, Xulia e Patricia, que son de esas tres territorio cultura. E o 29, 30 de novembro e 1 de decembro é unha fin de semana. A última fin de semana de novembro é máis fácil. 29, 30 e 1 de decembro no Hotel NH Obradoiro van convertilo nun espazo de exposicións, arte... Bueno, unha, unha historia que se vai chamar Cuarto Público. Explicai un pouco, espectadores, en que consiste esta, esta iniciativa que xa se desenvolveu en, en moitos lugares de España, cousas parecidas, pero que vos traedes a, a, Santiago, bueno, a Galicia e a Santiago en concreto. Pois pues Cuarto Público é eh, un formato de asitación cultural. Falábamos de asitación cultural como eh, un un punto de sinerxias entre moitas artes. Bueno, uh. pois pues cuarto público vai a ser iso, non? Eh, parte do formato de feira, do formato expositivo que convertirá as habitacións da primeira planta do NH Obradoiro. E van ter toda a primeira planta do NH Obradoiro, que grande. Toda a primeira planta pechada non, pechada para elas, es que os aí non non van a a a dormir eh, pues eso, eh, visitantes, non? Aí vai haber proxectos expositivos, traballos... Vai haber eh, formatos expositivos de artistas, galerías, espazos institucionais e tamén outros agentes culturais que dan formatos positivos ao seu traballo. Por exemplo, vai haber tamén diseñadores, vai haber eh, espazos editoriais, eh, proxectos máis híbridos, non? Que vai ser un formato expositivo, van a mostrar amosar e vender a súa, vale, a súa obra. Últimamente utilizades moitísimo a, xente que se adica a cultura unha palabra. Pero penso que é unha palabra que, que, que pode ser complicada para que, a re, que a reciba o, o espectador, eh, mesmo eu, eh? o sea, calquera tipo de, de, de persoa común que non temos eh, ningún contacto co, co mundo da arte, eh, que é híbrido. Eh, cando ref, cando te refires a proxectos híbridos, eh, pois un proxecto que está a medio camiño entre unha galería e unha editorial uh -huh. e que ten proxectos incluso de xestión cultural, non? e Territorio Cultura, por exemplo, é unha empresa un pouco híbrida. Ajá. Digamos que non soamente se dedica a facer proxectos de comisariado e xestión cultural, senón que tamén ten unha vía de actuación na didáctica da dos museos na didáctica das artes. Entón, eh, en función dos proxectos vai mudando un pouco. E digamos que a arte contemporánea é unha versión bastante híbrida da arte moderna, porque eh, se adapta. Os artistas hoxendía non son eh, a maior parte, non? non son pintores exclusivamente nin fotógrafos exclusivamente, senón que van adaptando un pouco as disciplinas e as necesidades do mercado. Claro a súa obra van adaptando a todas as necesidades do mercado, non? E tamén van xogando un pouco coas disciplinas que coñecen e cos que van coñecendo. Pois, pois ese tipo de empresas híbridas é o que chamamos eh, bueno, eso, que van a medio camiño entre un proxecto de galería ou, ou de axencia de arte que agora tamén se, se move moito non? que non son galerías que teñen un espazo físico senón que teñen unha plataforma online defenden e representan artistas e van buscando visibilización destes artistas en diferentes proxectos Ajá. Desas tamén vai haber cuarto Desas público, vai ver un cuarto si vou público. anticipando. Eh, cuarto público, eh insistimos, vaise eh, levar a cabo o 29, 30 e eh, 29 30 de novembro e 1 de decembro, a dar de a fin de semana de novembro, mais o primeiro día de decembro, no NH obradoiro. Eh, pero non simplemente é eh, un espazo ou un unha unha actividade pensada para artistas e xente relacionados eh, ca arte, xente relacionada ca arte. É un, unha serie de actividades nas que tamén poden participar eh, xente da cidade. Vos queredes eh, que, que a xente da cidade tamén participe? Totalmente. A arte se non hai un público que este disfrutando, interaccionando con el, reflexionando con el, non ten sentido. Eses artistas o que buscan é un, un diálogo, unha comunicación. Vale, entón, imos ter, por exemplo, eh, performance, actividades, non? Vai haber unha performance inaugural eh, o día 29, uh -huh. que xa, te, xa te anticipo que vai ser o artista Navarro Velazcona, que agora está pegando moi forte, non sí. somente en España, senón fora, porque ten moita presencia eh, en eh, outros países. Algo linde la hipouco, non, non lembro o que... É eh, pero... un artista mm, que non che deixa indiferente, sí. polémico, eh, moi seguido polos medios, e eh, vai a ser a primeira vez que teña unha, unha aparición a través da performance en, en Galicia. Uh -huh. Então non está moi ilusionado con vir el vai a a facer unha performance nun lugar curioso, non non vou dicir exactamente en que lugar vai facer o hotel. Pero en hotel, en un hotel, si, si sí, sí. en hotel, pero non en a primeira planta. Todo se desenvolve no hotel. O acto inaugural vai a ser na planta baixa, Ajá. é dicir para todos os públicos. Despois ese acceso o día 29 de que somente son dúas horas eh vai a, a a primeira planta vai a ser acceso VIP. Eh, o, o sábado 30 e o domingo 1 xa, eh, procederemos co acceso xeral para todos os públicos donde ademais de poder ver as habitacións como ti uh -huh. dicías, vai haber un programa de un montón de actividades que se van a desenrolar non somente nesa primeira planta, senón en todo O hotel, non? Vou facer algo para que a xente entenda o de ver as habitacións eh, Lembranse, cando hai moitos anos eh, Iban vostedes as feiras de mostras Iban as feiras de mostras Iban vendo pues, os, os puestos o os que a xente eh, bueno, ofertaba Pois isto é unha versión moderna Daquelas feiras O final segue sendo unha feira uh -huh. O que pasa é que en cada habitación Haberá galerías, artistas, xentes Que ofertan o seu traballo Que será outro punto do que imos falar despois Que a arte non é cara pero ese un punto eh, posterior. Uh -huh. Entón dicías eso, a prim o primeiro día estará a performance de de Avelazcona, que es así que para, para acceso do público e sí, de todo o mundo. E despois un, un acceso VIP a durante dúas horas a zona expositiva da, bueno, a zona de de recepción da feira na primeira planta. Uh -huh. Eh que se procederá tamén cunha cena cóctel, bueno, para un pouco eh, facer ese, ese primeiro contacto social que é o que lles interesa aos expositores e aos asentes do mercado. É xa o sábado e domingo é o acceso xeral. E ese acceso xeral ás habitacións vai estar dinamizado por todo ese programa vivo que denominamos, eh, que se dice antes, non vai haber performance, vai haber recital de poesía, eh, vai haber... Eh, fotografía, como, como platós eh, dedicados un pouco tamén ao público, coa esa interacción, eh, Pero performance, no, no que música... como un fotocol, non? No, bueno, fotocol tamén vai a ver. También. Obviamente, en toda feira ten que haber un fotocol. Di que hai sí, que, mayores... que levar as cousas tamén a, a, nivel de, de público. Que ten que, decir, por unha claro, parte, ten, ten que, que haber todo, non? Se si interesa nos dende cuarto público que, que toda xente que lle apeteza pasar por un fotocol e ter un registro, para non ser fantástico, claro. ¿no? eh, eu sei que a xente lles xe, xe encanta, non? Claro. Entón, bueno, ese registro sí que vai a velo tamén, eso vai a, vai a ser na entrada do, da feira. Pero a maiores, cando falaba de, de fotografía, é unha performance fotográfica. Unha performance fotográfica. Hai proxectos moi chulos que, que a verdade que son sorprendentes e ademais nos interesou moito eh, porque os artistas sí que fixeron ese esforzo de interacción co concepto hotel. Ajá. E aí chegamos ao que tamén nos interesa eh, falando da habitación como están. A habitación non é un están neutro, como podemos atopar noutras feiras. claro, non? non? son catro paredes blancas. A habitación ten un mobiliario, ten un discurso tamén conceptual, non? porque é un espazo de tránsito onde discorremos moitas personas nalgún nalgún momento da nosa vida, é uh -huh. que coa intervención de catro objetos facemos propio eh durante unhas horas, claro. durante unhas horas, ese espazo que é público facémolo propio e íntimo. Simplemente co feito de poñer o libro que estamos lendo en riba da mesiña, xa xa é outro espazo o noso. Si, sí, tratamos de buscar espazos eh, persoais dentro do, do colectivo, uh -huh. eh, eso Eh, iso interesábame moito esa analoxía cos artistas, porque os artistas mediante unha intervención fan propio o seu fan propio un espazo, non? Eh, abrir as portas Eh, desa habitación cara ao público Están facendo novamente público Pero xa hai unha lectura diferente Claro, volvemos a explicar, O que famos artistas eh, E eh, claro, ti tes o discurso máis Sí, sí, eh, parece moi claro, genial porque... Máis de, de, de persoa relacionada a arte eu, eu quero que todo o mundo vaya a, a cuarto público O que famos artistas, por exemplo Alguén que ten pois, fotografías, cadros De diferentes mm. tamaños Pois eh, eles utilizan, o artista ou a galería Esa habitación como lugar expositivo, Como a sala dun museo Entón, sí. a diferencia é sí. que hai cadros, por exemplo, no formato cadro e vemos a, a escultura verá diferentes de todo. formatos. Pero no formato cadro, que é o que todos podemos entender. Pois, algúns dos cadros os van colgar nas paredes, pero outros poden estar... Eh, Apoiados apo na cama, sobre unha cómoda, no baño, o baño tamén é un espazo claro, de intervención, no baño. nos armarios que poden estar abertos. Claro. O diálogo continuo con todo o mobiliario que xa existe na habitación. E non quedan... A verdade é que, que ese tipo de, de espazos quedan superbonitos. Eh, porque cada artista, claro, teñen unha sensibilidade especial, teñen un gusto especial, entón, o que di Paula, non? Que se si xa cada un de nós somos capaces de chegar a un hotel e eh, con catro cousas coloquemos xa facemos noso, imaginen eso nas mans dun artista. A verdade é que é un proxecto moi emocionante precisamente por iso, non? De feito xa houve artistas eh, locais eh, de Galicia que se chegaron previamente ao hotel para ver... ver as habitacións eh, in situ, non? Porque, porque mh, o espazo fala de por si sí só, so, entón se ve solamente fotografías, eh, as sensacións e as emocións non son as mesmas, non? Eh, que, que este proxecto movera a artistas a ir directamente alín, iso é fermoso. que, que tengan esa motivación de hacer algo para Cuarto Público, para NH Obradoiro. A ver, a música, a ver a... a moda ver, también. Moda. ¿Había algo pensado para Nenos? Sí. Sí. Es que son H decía que Territorio y Cultura tiene una línea muy marcada de didáctica para... para museos e diferentes institucións eh dedicada, bueno, a didáctica de exposicións. Neste caso vai haber eh talleres para familias, obradores para para nenos e para non tan nenos, uh -huh. para que se acheguen a arte contemporánea dun xeito moito máis inmediato, sen ningún tipo de medo, o que non entendemos podemos chegar a entendelo ou vamos a re, a, a recibir as nosas impresións, vamos a ter a nosa propia experiencia. Non? Para en, tratar de romper eses muros eh, que sempre eh, co arte contemporáneo se crean, ¿no? De, de certos elitismos, cripticismo, non entendemos o que queren dicir, entón xa non me achego. Claro. Aquí queremos que se achegue todo o mundo, Eh, por lo menos que cuarto público faga un pouquiño de mella no que entenden de arte contemporáneo, por lo menos que be, vivan unha experiencia única. Ou por lo menos que se queden con algo tan básico, eu non digo eu non digo algo tan básico como que, que si que as veces sucede no mundo da arte de vou me levar este cuadro porque ten o mismo verde que ten o sofá non Eso é para meu gusto é terrorífico pero simplemente polo feito de non entendo esta peza pero me parece bonita hai eh, algo, hai algo que me engancha esta ademais peza ademais é que van a ter unha opción que non se ten en moitas feiras En este caso, como hai habitacións que son intervidas directamente por artistas, e falar co artista. se mediación dunha galería, que vai haber outros que sí que son galerías e institucións, ¿no? pero os artistas van a estar a maior parte ali. Uh -huh. Entón, se non entendes algo, tes opción de ter o artista diante que estará encantado de preguntarse, porque normalmente o artista encántalle que a miña obra chegou a alguén, estáme preguntando por... Gusta, vos, porque Paula tamén ten unha faceta artística... Eh... Estás un pouco abandonada, non? Nos últimos... Estou... Bueno, teño proxectos abertos tamén, o que pasa é es que... Non das, claro, non das máis. non, do, de... non, non das un tanto, pero bueno, sí que teño proxectos. Agora, para decembro, teño un corre de museística, de intervención. Pero gusta esto. vos, gusta vos que vos pregunte. A mí, personalmente, gustame moito, porque... Ainda que, que moitas veces eh, penses que non chega mm, tal como ti querías, mm -hmm. non? Eso non é o máis importante, o importante é que chegue. E se alguén por por motivación persoal pregunta, é porque algo chegou. Claro. E, se con, con catro explicacións ti podes observar que ese que ese espectador quedou un segundos máis durante, diante da obra e ves que hai unha reacción, xa me vou toda chea para casa, non? Eso é a a motivación de calquera obra de arte, non? Comunicar, eh, remover. Entón, se conseguiches iso nun espectador A min in, me interesa máis cando non é un espectador especializado. Claro, claro. Porque o espectador especializado tamén tratas de sorprendelo, non? Sí. E, pero se non é un, espe un, un espectador especializado, non? E ademais non é un consumidor habitual de arte, xa non digo contemporánea. Uh -huh. Se se consegues remover e que se vaya cunha semilliña de arte plantada no corpo, iso é máxico. Como como repartid esas tres o, o traballo? Xulia, pues Patricia e... é moi intuitivo, non? Cada unha temos Non, os... digo, digo non un proxecto como destas características, uh -huh. que é un proxecto moi grande, simplemente polo feito de coordinar, non sei canta xente pode participar no, no, no proxecto, pero participará, non sei... Moita xente, porque xa conta con que hai 24 habitacións, claro. en cada habitación non ten por que haber un intervinte, pode haber varios, hai un programa vivo hai unha sección de voluntariado que responderon super ben. O mellor, o mellor está a, a, tratar con 100 persoas ou 100 pico persoas. Claro. Hai un montón de medios, <coughs> claro. hai os media partners, que tamén son eh, os colabora as colaboracións tamén de difusión, sobre todo por as redes sociais, que van a vir de moitas partes de España, pero xa hai un, un, bueno, un achegamento previo, non? porque te van fan pre preguntas, entrevistas. Eh, entón, si estás traballando con moita xente, a min eso é o que máis me gusta deste de tipo de eventos, non? e, eh, e eh, bueno, de xeito moi intuitivo vamos repartindo eh, lo, o que son as tarefas, non? Somos distintas, pero xa levamos vamos traballando... Xa, o sea, moi distintas as tres. E, pero... Iso é o mellor do grupo. Iso é maravilloso. E, ademais, é que cada unha entende máis, eh, ten uns contactos en determinados campos. Entón, vamos artellando o, o conxunto do grupo dese, dese xeito. Eu son moi fan das tres, eh? pero tamén son moi fan de Xulia. Xulia ten moita garra cando fala. Xulia ten moita E eh, cando sinte un proxecto como, como este, como, cando sinte propio, eh a rasa. Sí, pero menos mal tamén que está Patricia que como a Patricia é eh, a mellor executora de de proxectos que podo coñecer, non? E a calma tamén, non? Domina, controla, categoriza, organiza e eh, moi boa nesa campo e eh, a calma. Entón eh, nos equilibramos, non? Eu e somos un pouco levitamos un sí. pouco máis cando cando Esa se trata Patricia. de que estamos moi eh Patricia Patricio Patricio tirando de vos. o plomo chan e eh, dice vos vamos a comezar eh é necesario ese equilibrio, non? Sí. Imos facer, un, facer un pequeno parón nesta conversa con Paula Cabaleiro, que estamos a falar de Cuarto Público, que é unha iniciativa artística que se levará a cabo no NH Obradoiro os vindeiros 29, 30 de novembro e 1 de decembro aquí en Compostela. Facemos un parón, seguimos con contidos do programa e despois rematamos a conversa con Paula. Eh, unha historia relativamente retorcida. Eh, ¿De segundas oportunidades o de terceras? Porque cuando la novela empieza estamos en la primera oportunidad, una oportunidad de persona instalada en una vida perfectamente eh, acomodada y previsible, y hay una segunda oportunidad posterior a un incidente no previsto que pone todo patas arriba y que da opción a una tercera oportunidad. Estamos hablando de, de una chica joven, de una mujer de unos 30 años, que no va buscando el peligro, eh, no es un héroe que se vaya al Polo Norte a atravesarlo en solitario eh, porque tiene ganas de pasar a la posteridad, eh, es una mujer normal, es un ciudadano de a pie que se monta en el coche de un amigo y va a dar una vuelta y ahí empieza la aventura. Empieza una aventura en la que se encuentra en una situación de peligro no previsto y en esa situación de peligro eh, lo que hace es afrontarlo y en el fondo la percepción que tiene el lector es que eh, lo está haciendo como una auténtica heroína. Eh, siempre me gusta, me gusta jugar con este componente de que en mis novelas hay aventura, pero que no es un aventurero nacido por y para la aventura, sino que es una persona que viviendo eh, se descubre eh, valiente y con ganas de cambiar en su vida lo que no le gusta. Efectivamente, y a cambiar esas situaciones. Eh, le ayuda eh, la gente que se va encontrando. Gente que se va encontrando a la que no conoce de nada porque parte de una situación excepcional donde va encontrando eh, personas que no conoce y en este componente que aportan los desconocidos a su vida es en donde reside el misterio de amor en un campo de minas, que me comenta la gente que lo lee. Eh, que tienen la sensación que efectivamente hay un accidente, hay una situación de zozobra, pero lo que les mantiene en vilo toda la novela es la sensación esa de extrañeza de no poderse fiar de la gente que va apareciendo, que efectivamente entre los que aparecen hay gente eh, perfectamente encantadora y que van a permanecer en su vida. Y hay otra gente que no va a permanecer porque no son encantadores. A <laughs> veces muy desconfiada. No. No, lo que pasa que yo pienso que la inteligencia comporta una capacidad crítica, por una parte, y por otra parte todos tenemos un... En nuestro, todos somos un, un compendio de fortalezas y de, de inseguridades. Y nuestra propia inseguridad hace que cuando vivimos con otra gente, sobre todo cuando no las conocemos, proyectemos ahí una inseguridad. En esta novela eh, el, el punto de partida es la clave de la novela. Eh, es una mujer, eh, una tarde cualquiera, eh, ha acabado la jornada laboral, está esperando que llegue la hora de la cena está asomada a la ventana y es ese tedio vital, ese aburrimiento integral que de repente un día te das cuenta que es consustancial a tu vida, que todo lo que haces es carente de emoción. Eh, es el arranque definitivo de la novela, porque es lo que permite a la protagonista cuando se encuentra las dificultades. Eh, encontrar en esas dificultades la oportunidad de dar un cambio radical y emprender una vida nueva que la satisfaga. Escribir con el ordenador, eh, con la cantidad de, de inputs que tiene cualquier persona de películas que ve, de series, de lectura, eh, el bagaje literario y de, de historias que ha llegado a conocer y que le permiten sentarse en un ordenador y desarrollar una novela eh, correcta, eh, es importante. Lo difícil realmente, antes había una dificultad extrema que era la distribución, era encontrar una editorial que distribuyera bien el libro y lo colocara en las librerías y, y el lector potencial lo pudiera comprar. Eh, la dificultad a, ahora eh, es que el, el número de novedades es tan apabullante que cada vez es más difícil singularizar un libro. Eh, que en una mesa de novedades eh, donde puede haber tranquilamente decenas de títulos, el lector que va ojeando, como se ha hecho siempre, a ver qué libro se compra, se decida por uno y no pues, por los otros 50 con un fenómeno añadido, y es que la lista de más vendidos, esos 10 ejemplares que aparecen, en lo que se denomina vulgarmente bestsellers acaparan, eh, yo no sé qué porcentaje de las ventas, pero un porcentaje tan alto que cada vez está dejando al sector editorial en cifras exiguas de, de ganas de aventurar por otros autores, eh, de los que no tiene testados que van, que van a vender o no. Pero de todas maneras hay que seguir intentando. Hay que seguir intentando escribir un libro, publicar un libro y tratar de, de cumplir con una vocación. Eh, como el que quiere cantar tiene que intentarlo. Yo voy con frecuencia al cine, eh, procuro estar al tanto de, de algunas series porque todas es imposible y lo que siento como espectadora es un reconocimiento, un reconocimiento por lo bien que se están haciendo las cosas, porque vas al cine, o te pones a ver una serie cuando lo que ves es bueno y te gusta, que no todo evidentemente es maravilloso y consiguen captar... Totalmente tu atención. Eh, la sensación esa de que te lo cree, de que te mete, eh, de que te están aportando una dimensión que tu vida no tiene. Yo es lo que trato de conseguir en mis libros. Eh, huyo de las historias planas. Eh, yo lo que busco es mm, darle a la persona que empieza por la primera página y que llega a la última un revulsivo, que no sepa lo que va a pasar, que haya un fondo de misterio, de sorpresa. Eh, que Sofía, que es el personaje de esta novela en concreto, eh, no sea la típica protagonista, que va con chica, conoce chicos, se casan, son tan felices y de paso nos dan de propina un par de hijos. Huyo de eso. Hay gente que lo hace y lo hace muy bien, pero yo prefiero otro tipo de, de ficción eh, más apasionante. Libraría cauceiro, no corazón de Compostela. cinco plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español, dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Oxe, diría que darle un premio a María por levar tantos anos aturándome. Unha xa dele xa, eh? Si, En cadenas as cousas, e eu utilizo tamén Tambén. as palabras. E coxa, cousa vai de premios. E o primeiro título se Cadeas. Cadeas, sí. claro. Bueno, Estamos hoxe sí, cunha sí, chispa. Sí, sí, sí. Mira, comenzamos logo co premio xerais de Novela 2013, que foi para Xavier López López, co libro Cadeas. Pois neste caso o título foi referencia un pouco a dúas cousas. E... Esta novela está estruturada como distintas historias que están encadeadas entre eles, uh -huh. pero ao mesmo tempo ese, ese esas cadeas fan referencia tamén a que se trata de to, de historias todas un pouco de de sumisión uh -huh. en distintos aspectos da vida, non? Entonces aí o autor xogou un pouco co, coa co palabra para para darlle o título o libro, E ¿no? foi Sí, si, no, sí, si, foi o si Premio de Novela, era. sí, pero quero decir que o, o xurado lle chamou a atención un pouco en di que an, o xeito de narrar, que é moi contemporáneo e que buscaban algo máis que unha simple historia e que foi o que atoparon con, Aquí o que din, obra. que me gusta di, eh, o narrador ás veces é pop, ás veces é culto uh -huh. e tamén me gusta moito porque di esta é a novela dun ventríloco me parece eh, unha definición Suponio que, que é un pouco de, de do de ventríloco é por ser capaz de estructurar tamén tantas personaxes, claro. Uh -huh. non? Dicadeas é unha novela de novelas, un baúl de historias que denota unha prodixiosa capacidade para fabular, para recrear, para imaginar. E o punto de partida pois pues, é precisamente un escritor que se atopa nunha praia a unha moza una que está lendo unha obra del. Non? Unha, obra, unha obra súa. Cadeas de Xavier López López, Premio Xerais de Novela 2013. Ese ten unha pintaza. Pois, pues... Outro premio O 30º premio Blanco Amor Aí, Casi, casi, casi coinciden non? Porque este leva 30 anos E o premio Xerais a primeira edición Foi no 84 Así que leva 29, un ano menos 29, non? Sí, sí, efectivamente <laughs> Son casi casi, sí. casi, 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 casi parelles Neste caso, pois pues O 30º premio Blanco Amor de novela Que este ano estivo organizado Polo Concello de Fene E no calo protagonista, pois pues, é o Dióxenes do, do título e Dolorida é un pobo que chega el novo, non? Dioxines é eh, un, un, un tipiño emisóxino, emisóxino. excesivo entón <laughs> chega a esta localidade Costeira que é Dolorida e ali hai digamos unha parella de, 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 veciños e, outro, que se unen a ele e digamos que o toman como xefe de, mm. do grupo, non? E entón acaban todos nun, nun lugar que se chama Praceres, creo que se chama... Praceres, é eh, un Praceres, moi, moi famoso na cidade, para, pero é para as mulleres. Para as mulleres, ten... ten moi famoso para as mulleres. Fala de humor, a min, Eh... A polo que conta, ten ese, ese punto así como incluso de fantasía, non? Eh, sí, eh, polo, polos nomes, dióxenes, dolorida, praceres... Ten moi boa pinta, dióxenes, en Dignacio, de Ignacio Vidal Portavales, e o trixésimo premio Blanco Amor. E isto recupera unha tradición y... que son as novelas por entregas. Pois pues sí, porque neste caso, Francisco Castro, con o corazón da Branca de Neve, recibiu un premio precisamente de, de novelas. De un xornal eh, no que de... se fai unha, unha novela por entregas todos os brands, e este foi o, o, o premio de... da última da última edición. Non parece unha pues... novela amable. É unha novela policial, pero eu creo que dá con un tema que está moi de moda e que poderia ocurrir en calquera cidade agora mesmo. O protagonista que é un, é un inspector que se chama Hermida e ten que investigar a desaparición dun bebé roubado a unha muller inmigrante. Ajá. E entón métese un pouco pois, pues, no que son as mafias de, de tráficos de seres humanos, todo ese mundo... Francisco Castro, O Corazón da Branca de Neve, eh, que forma novela por entregas, que están intentando recuperar esta uh -huh. esta formato este formato de... porque incluso estaban falando pois pues, algúns portais Amazon, non que así como uh -huh. un, un megaxigante de glutinador de de literatura eh de experimentar a nivel ebook eh con novelas, sí, sí, no, novelas así que foran de... saindo Pero como as no sé, semanais, semanais, u... como Sherlock Holmes que sí. creo que que sí, fora si no seu momento foi saindo así. Foi saindo así. Pois o corazón da Branca de Neve De Francisco Castro En papel, dos de toda a vida Dos que cheira ben dos que dá gusto así abrir e ler Nas librerías xa está eh, Tamén temos o eh, Trisísimo sí. Premio Blanco Amor Con esta historia deste home misóxino Que eh, marcha un, a un lugar costeiro Que se chama Dolorida que dióxenes en Dolorida, de Ignacio Vidal Portavales, e estas cadeas de Xavier López López, que foi Premio Xerais de Novela neste ano, e que, eh, como dixían, cadeas é unha novela de novelas. novelas. Un baulcho de, de historias. Sabes o que me encanta? Cando, cando faz unha presentación de tres ¿Qué no sabes que al elegir? Y podría no, empezar... No, menos mal, eso es que tampoco está escolla muy mal feita, ¿no? Podría em comenzar Calquera 2-3. <laughs> Calquera 2-3 Millor parece -me sí. muy, muy atractivo. A también dirás ser blanco. Hoxe estamos a falar en Santiago Sí con Paula Cabaleiro, que é unha das tres cabezas dun proxecto que se vai chamar Cuarto Público, que se chama Cuarto Público, ainda non chegou, pero chamase xa Cuarto Público, e que se vai desenvolver un proxecto artístico no Hotel NH Obradoiro, non, en toda a súa primeira planta, os días 29 e 30 de novembro e o 1 de decembro, aquí en, en Compostela. Deixáramos aló, aló no medio da, da conversa, eh, aquelo de que a arte non era cara, porque a fin de contas nesta feira o que se trata é de que a xente merque arte. E a xente dirá, pero co, co que está, a que está caendo, de onde vou a sacar eu cartos para mercar arte ou para mercar arte? A arte está ao alcance de todos os de todos os aspectos, realmente, o que pasa que sempre pensamos na arte contemporánea como esas cifras que millonarias claro. ou hipermillonarias, non, que se moven nos medios, cando sai unha subasta, pero iso é unha persoa, é un artista, é unha especulación dun momento. <coughs> eh, a arte podes adquirir dende precios o sea, mo moi baixos. Unha especulación dun momento. Claro, un, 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 realmente son un montón de condicionantes que propician que se alcance esa, esa esa cifra nese, nese sintres. O mellor esa mesma obra se fose subastada un ano máis tarde, o mellor non, seguro, non acadaría o mesmo prezo, sería outro máis baixo máis, ou máis claro. alto, non? Pero hai moitos condicionantes externos que propician que ese prezo se saese. Claro. Entón, eh, si non, non podemos medir o que é o mercado, segundo esas cifras que ademais é o que é, é, se salientan todos os, os medios, é, é, o titular non? De, de todas as noticias e artículos que, que teñen que ver con o mercado neses momentos. Pero, pero é moito máis alá, non? Os artistas fan obras tamén de pequeno formato, con materiais pois máis económicos, máis ecolóxicos, incluso moitos de reciclado. E, entón, hai obras, den, pois, dende 20 euros tipo podes adquirir unha obra. Despois hai, hai obras de fotografía, de grabado que son seriadas. Entón, cando estamos falando de pequenos formatos, tamén hai obras moi, moi económicas que o, que o público de ape pode conseguir. E de repente temos algo máis que unha repetición ou unha lámina. Temos unha obra de autor na nosa casa. Aquí a mí non hai cousa que menos me guste que unha lámina, eh? Pero é que a desgracia do, do Uf. arte que normalmente está competindo sempre con iso, non? Pero ter, ter unha obra dun artista... Aquí tengo yo las meninas. Que? Xa estás no As meninas museo. están no prado claro, que claro. É así non? Eh, eh, Se temos unha obra de autor na nosa parede Moito máis que haber, eh, ter adquirido esa obra nun momento Estás ben sellado a, a, a carreira dese artista non? Porque gracias a eses micropatrocinios uh -huh. Da xente que vai mercando obra Ese artista pode seguir producindo Ese artista pode seguir medrando E pode continuar coa súa trayectoria O día de mañan ese artista pode ser alguén Entón, bueno, se é alguén, a ti podes salir incluso moi rentable, Mo, moi rentable ¿no? sí. pero máis ala de eso, temos que pensar que o coleccionismo é unha forma de apoio, é unha forma de apoio para que os artistas, eh, non somente os, os artistas emerxentes, que é unha palabra que tamén se utiliza moito, sí. pero moitas veces tamén se pervirte non esa palabra, porque podes ser emerxente con 50 anos, non? Bueno, esos artistas que están eh, nos primeiros pasos da súa carreira necesitan desas, desas, obras ainda desas de microfinanciacións claro. ainda que se pequenas, porque claro. o pequeno, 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 suma suman para seguir producindo. Então a é que vostedes vayan a fin de semana do 29 e 30 de novembro e 1 de decembro o NH Obradoiro e participen en cuarto público entón van paseando pedan yo medo ás galerías, non? Porque xente ten como un medo a entrar nas galerías de arte entren, miren ou as, as habitacións dos artistas entren, mire, e ninguén lle vai a obrigar a mercar nada. E despois, cando fagan xa unha visita por toda a primeira planta, seguro. Seguro que hai algo que lle chamou a atención. Seguro que hai algo que lles gusta. E seguro que hai algo que é mm, axeitado para o, para o peto de cada un. Que me de comprar unha lámina que entre que a marcas e demais che salen un pastizal ao final e non deixas de ter mm. unha menina máis encima del, del sofá de, de la sala, pois pues en vez de eso, tes unha obra o mellor máis pequena, pero original e sempre moito máis chulo. Hai outra forma tamén en que nos gustaría vincular o público, eh, que o anticipamos así moi pouquiño, pero ainda sacaremos agora as bases, eh, que é un premio que dá o NH Bradoiro de eh, fotografía da feira. Ah, que chulo Fotografía da feira vale para que tamén se presenten artistas, obviamente Non uh -huh. vamos a dicir que non Pero eh, está aberto ao público O público normalmente eh, agora vamos todos acompañados dunha cámara digital, do móvil, no, móvil. Bueno, Do móvil de, de todo tipo de dispositivos ¿no? eh, Estamos tirando fotos de todo o que estamos vendo case con con medo, a, se non o rexistro non foi. Non foi, non existiu, efectivamente. Bueno, pois pues moitas veces de, de esas experiencias, de esas visitas podes sacar fotografías moi curiosas, non? Entón como a, a nos interesa nos esa outra perspectiva, non, que é a visita do mm, do espectador, sí. como vive a feira. Eh vamos convocar ese premio, non? Eh, eh anticipámolo, pero todavía non sacamos, estarán as bases en, na na nosa web en moi breve. Eh, eh para que o público sa que vai a sacar fotos igualmente bueno, que xa que prevendo que pode gañar un premio. Que pode gañar algo, efectivamente. Entón, bueno, eh, será patrocinado por NH, porque van a, vai a ser alosamento no hotel durante dúas fin de semana. Oh, eh, que premiazo. eh, claro, eh, eh, ese tipo de premio que vai facer é que o público, bueno, xa o sea, que vai sacar fotos, que teña un pouco de de vistas de ollos vista de, hoyo, que, de, de hoyo. vistas de que pode gañar un premio. Paula Cadaleiro, moitísimas grazas por por estar aquí e por explicarnos eh por explicarnos, por darnos unha primeira pincelada o que vai ser cuarto público, pero seguiremos a falar de de cuarto público ata que o chegue xale. ata que chegue o que vir antes de justo antes de que, de que comecemos para contarnos xa cousas concretas. Oxe eh adiantounos a a performance non do, do rapaz este a bel, a de Abel da de pero un un pouquiño antes de tedes que vir e contarnos pois, eso, toda a, a chicha. chicha. toda a chicha. Paula Caballero, moitísimas grazas. Non, grazas a vos. Nos marchamos, estamos como sempre en Santiago Si sí, e en Correo Televisión. Lembren unha cousa, bueno, dúas, primeiro, 29, 30 de novembro e 1 de decembro cuarto público, unha feira de arte contemporánea no NH Obradoiro. E o segundo que teñen que lembrar é que se xa moi felices.